Aquí. Si no... Sí. Estou aquí no salón. Non sabía que lle gustase o tango. Sí, gústame, a verdade é que sí. Reláxame. Mire que só irse comungar a Monchiña. É porque non estou a ben con Deus, sabe? Que senón... Non sei, de verdade, Amelia, coincidiría. Non coincidiu, don Horacio, non. Puxéronse de acordo. Xa lle dicía eu que o asunto de Lidia non ia parar aí. Non se preocupe, Deus proveerá, Deus proveerá. Pois mentres non prové, trouxen isto. Son cousas pros pobres. Queres revisalas? Agora non teño a cabeza. Mellor outro día, vale? Como queira. Entón, ata mañán. Ata mañá. Boas noites. Que descanse. O mesmo lle digo. Perdón, foi un acto reflexo. Claro, non contaba... Mancachaste. Non foi nada, non te preocupes.